segunda parte creo que salimos moito mellor, moitos máis dinámicos, moitos máis cortes á espalda do seu carril, e creo que chegamos moitas veces, quizá tratamos en meter o gol, que foi no desconto, pero merecíamos telo antes. Contento polo equipo, por os rapaces, porque creo que é difícil de xogar ante un equipo tan defensivo e un árbitro moi permisivo en cuanto a perdas de tempo. Non creo que fora moi xusto esos 11 minutos de desconto, porque creo que se perdeu moito tempo. Pero bueno, creo que é difícil de xogar un partido así, tan parado, creo que estou moi contento por eles porque non perderon a fe, o equipo cree e o equipo vai hasta o final. Moi contento por eles, creo que é un mensaxe para todo o clube, creo que estamos moi contentos ca base, creo que o Antela medra cada semana. Este é un mensaxe non só para Penabaz, é un mensaxe para Lucas, Anxo e moitos que suben do B do juvenil, que cada semana pois pode ir calquera. Penabaz fixo un auténtico partidazo, o cambio non foi nin porque estuvera mal, sino por buscar máis ataque con Johnny de lateral, moi contento por o club que estamos medrando. Bueno, pois ao principio do partido estaba algo máis tenso, porque era a primeira vez que xogaba con eles e entenderse hoxe é igual é máis difícil, pero ben, ao final son todos moi bons xogadores e fante mellor xogador a ti. Xa tamén o merecíamos hoxe, todos non xogaron a nada, tuvémolos en todo o partido e bueno, ao final entrou a de Carlos que lle ben un gol. Pois a veces os nervios, ves que o balón non entra, que creas ocasións claras, que non entra, pero bueno, ao final é normal que apareceu Carlos e moi contento por ele. Pois a verdade, xogar co primeiro equipo sempre é un orgullo, xogar na Moreira diante de toda a xente de Xinzo sempre é un orgullo e eu estou encantado de xogar. Coa nada, axudar no que poda, xe entrenando, xe xogando, e co B, hasta que den as matemáticas, pelear por meternos aí arriba.